palabras así. Rías Baixas bota man das súas conquistas para presentarse na Feira Internacional de Turismo. A Deputación levará ata Fitur a súa nova proposta, Rías Baixas, unha historia de amor coa provincia de Pontevedra. A Fitur, a defender o noso destino. A Fitur, a traballar. A Fitur, a preocuparnos do sector turístico desta provincia, que permite que teñamos os mellores datos de pernotacións e de visitantes de toda Galicia, a por todas en Fitur. A que? A contar unha historia de amor coa provincia de Pontevedra. Esta mañá Silva só adiantou as liñas mestras desta nova campaña. Botará man da icona do corazón, recordando o recoñecido eslogan I Love New York. Como lema unha pregunta, algunha vez visitaches un lugar e quixeches quedar? Descubre por que pasa isto en Rías Baixas. Así que a campaña deste ano, contadas polas persoas que chegaron a Rías Baixas, volve a ser rompedora, vanguardista, dinámica e diferente. Estas historias de amor serán o fío condutor do vídeo que tamén se estreará en Madrid. Contará coas testemunhas de persoas reais que chegaron ás Rías Baixas e xa non quixeron marchar. Son persoas reais que contan historias reais, son persoas que en algún momento da súa vida e por diferentes circunstancias viviron unha historia de amor coa provincia de Pontevedra e que hoxe son embaixadoras e embaixadores do noso destino. O acto de presentación da campaña de Rías Baixas será o xoves día 20 ás 4 da tarde no stand de Tour España. Estará conducido pola actriz Jazmín Abuín e contará coa presenza da ministra de Turismo, Reyes Maroto. Vamos a ser o destino que teña máis presencia en Fitur, pero non este ano, son todos. Pero claro, este ano hai alguén máis novedoso que nós, coas cousas que vamos a facer ali. Ninguén vai a ter esta capacidade de acción, todo o contrario. No marco da feira, a Deputación asinará a adhesión da Film Comisión de Pontevedra Provincia á rede estatal, así como un convenio con Renfe para promocionarse como destino nas estacións e liñas de tren que conectan con Galicia. Ademais, o Castelo de Soutomaior recibirá a Q de calidade. Fora de Fitur, pero tamén en Madrid, Silva recollerá o premio á provincia de Pontevedra como o mellor destino de calidade de toda España, no marco dos premios nacionais SICTED.